Estamos. Bos días, grazas por asistir. Paso vos a dar conta do tratado hoxe na Xunta de Goberno. Como tedes aí no resumen, a parte da aprobación das actas, que o punto, autorizamos a excepcionalidade do cumprimento das condicións de habitabilidade para a reforma das plantas segunda e terceira dunha vivenda situada na rúa Civechería, a extensión ou extensión de cumprimento das condicións de edificabilidade para os edificios que están en planes especial ou causcos históricos, que se lles permite non ter as medidas que exixe a lei en vanos de portas, en cuartos interiores, etc., ao ser edificios cunha cualificación histórica especial. O punto 3 dase concesión de licencia ao proxecto básico para 2 edificios de 68 vivendas con plazas de garaxe e trasteiro na rúa Manuel Beiras, son as que están na contorna da estación de Cornes. No punto 4 concedemos licencia para construir un restaurante e cafetería na rúa Coto dos Olmos, que é na zona de San Marcos. No punto 5 concedemos licencia para vivenda unifamiliar entre Santa Isabel. Punto 6, licencia para a construción dunha nave industrial na rúa Comunidade Valenciana, que é no polígono da Sionlla. No punto 7 tamén concedemos licencia de obra para un edificio para unha fábrica de elaboración de envasado de masas fritas en Outeiro do Castiñeriño. No punto 8 otorgamos unha concesión de manial sobre unha parcela do sub-25 que é na zona de San Lázaro para a construcción da futura sede do Consello Regulador da Terneira Galega. A concesión de manial darlle permiso a unha persoa física ou xurídica para a ocupación dun xeito privativo dun espazo público. Neste caso é a cesión dunha parcela durante 40 anos a cambio dunha contraprestación económica por un importe total de 47.600 euros. Como dixen, é no polígono sub-5, que é o da Muíña, en San Lázaro. No punto 9, é o allamento da parcela SV2 no proxecto de expropiación sub-11, que é no Castiñeriño, que é unha parcela que por si mesma non é edificable, entonces considerase parcela sobrante, e o que se fai é permitir incorporar esa parcela, vendela, incorporala a unha parcela colindante que así completa o número de metros cuadrados necesarios para a dotación mínima de plazas de aparcamento e trasteiros determinada pola ordenanza. Punto 10, facemos a regularizamos a situación patrimonial das parcelas DEP2 e DEM3 do sub-8 de Santa Marta, é dicir, onde está o parking de borde de Tusa. Que significa esta regularización? Que a primeira autorización que se deu para ese parking foi hai 6, 7 anos e hai que renovala. Presentou a solicitude hai tempo Tusa para renovala e houve que facer algunhas modificacións, unha modificación do plan para poder outorgar, e aquí onde se confirma esa regularización da situación patrimonial e adscribir a empresa municipal Tusa a nova parcela. No punto 11 xa empezamos cas exencións de tasas de saneamento e depuración de aguas residuais, contadores e recollida de residuos, que sabedes, se outorgan en función do Indicador Público de Renta de Efectos Múltiples, o IPREM. Despois veñen toda unha serie de exencións de beneficios fiscais sobre terreos de natureza urbana. Esos son hasta o punto 36. Aí, no punto 36, aceptamos unha solicitude de Setes a Parquisa para a ampliación do prazo de alegacións contra a liquidación dos efectos do contrato de xestión dos servicios de ordenación do aparcamento na vía pública e retirada de depósito de vehículos. Que quere dicir isto? Que Setes a Parquisa, despois de serlle comunicado a liquidación do contrato, etc., solicitou unha documentación complementaria que non tiña, e a vez que solicita a documentación complementaria, solicita unha ampliación de 5 días para poder estudiar esa documentación, e é o que se lle amplía o plazo.
Ben, no número 37 aprobamos o convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e Decathlon para actividades de formación en materia de seguridade viaria. É un convenio dunha duración de 3 semanas para actividades que se desenvolven no novo parque infantil de tráfico que temos en Amio e nas que colabora Decathlon, pois impartindo charlas sobre mecánicas de bicicleta, como circular nelas e, ademais, aporta algo de material para desenvolver as actividades. No punto 38, prorrogamos o contrato de servicio de asesoramento e colaboración na inspección fiscal dos tributos do Concello de Santiago por 3 anos. A empresa CGI, coordinadora de xestión de ingresos, que era o que estaba desenvolvendo esta actividade desde inicios do ano 2015. O punto 39, aprobamos o proxecto de reparación do ponte de Vidán por un importe total IVA incluído de 447.000 euros. No punto 40, lanzamos a convocatoria das bases dos premios de creación literaria SELIC 2018. O obxectivo destes premios é incrementar a presenza da cidade de Santiago na literatura escrita en galego. Estes premios son 3 premios cunha dotación de 2.000 euros cada un e concederanse a textos inéditos de narrativa, poesía ou teatro que teñen a cidade de Santiago como marco de acción ou referencia fundamental da súa obra. No punto 41, disculpade, aprobase a solicitude de subvención á Xunta de Galicia para o programa Ler Conta Moito 2018, que por un importe de 3.488 euros para dedicalo ás salas da biblioteca Xosé Saramago, como sabedes son as do Centro Cívico de Vite, o Centro Cívico de Fontiñas, o de Conxo e o de Santa Marta. E logo aprobamos unha urxencia, que é a resolución do recurso especial de contratación, servicio de denominación e mediación sociocultural da rede de centros cívicos do Concello de Santiago de Compostela, na que o Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais sobre o recurso interposto pola empresa Arasti Barca contra a adxudicación deste servizo, pois desestima íntegramente ese recurso interposto e dándolle a razón en todos os seus aspectos ao Concello e levanta a suspensión do procedimento que estaba suspenso desde que se presentara ese recurso, polo cal ora continúa todo o proceso de contratación con normalidade a empresa ferrovial que era a adxudicataria. E con isto rematamos a Xunta de Goberno. Preguntas? Que prazos barallan entón para que se resolva este procedimento en vez de xa funcionar a nova empresa? Se fala de principios do verán, porque ahora mesmo están en marcha as actividades deste trimestre, entón, polo que me informou a concelleira do ramo, pois para principios de verán debería estar todo pechado. O tema do aparcadoiro de Santa Marta na práctica supón algunha modificación? Non, en absoluto. É un trámite burocrático, urbanístico. Funciona exactamente igual, cos mesmos metros e as mesmas condicións que tiña antes. Pero que significa que queda adscrita a Tusa porque esa parcela tiña antes outro destino, que pasa que mentras non se lle daba, decidiuse facer aí ese estacionamento. Sí, pero para manter ese estacionamento o que se fixo foi un cambio de plan, do plan urbanístico, e entón se ascribe a Tusa temporalmente, e os detalles máis concretos dese proceso pois se escapan non só as miñas competencias, sino os meus coñecementos de legalidade urbanística. Despois o da inspección fiscal dos tributos, eses 960.000 euros son polos 3 anos, non? Sí. Tendo en conta que a anualidade de 2018 é menor, porque xa está avanzado o ano, entón realmente remataría no 2021 a estas alturas. Pero, bueno, a suma total son os 3 anos. E que para todos os tributos, bueno, excepto para os que se din aquí? Sí. Para multas e isto non? Non ten que ver con multas, son tributos, simplemente impostos. Perfecto. E o da ponte de Vidán? Perdón? O da ponte de Vidán, que require? Que pasou a ponte? Require a actuación e consolidación da propia ponte, que xa ten moitos anos sin intervir. Estou seguro que o concelleiro responsable Rafa Peña dará alguna rolda para explicarnos máis polo pío da obra. Pero, bueno, unha obra de entidade, pois son casi €500.000. No, das negociacións con
E que agarda o Concello? As negociacións con pois, ahora mismo están no período de que presenten alegacións a ese proceso de liquidación. Unha vez lidas as súas alegacións, porei ter unha opinión máis fundamentada. En principio, vai ben, que decir, o trato é absolutamente correcto e cordial ca empresa e en ese sentido non hai ningún problema. Estamos ahora no impasse de recibir esas alegacións, estudalas e ver se teñen razón ou non. Creen que se vai resolver nese mes, que se consideraba que sería suficiente para ir ao traspaso? Sí, agora pues, están nos 15 días, pediron 5 días máis e depende da complexidade das alegacións debería poderse resolver con axilidade. Nesas negociacións sempre están entrando os parquímetros? Insisto, non recibimos as súas alegacións, non sei exactamente que van a reclamar. É dicir, ahora o único que hai sobre a mesa é a liquidación do contrato que propón o Concello. No que, evidentemente, os parquímetros están nas condicións que xa vos comentamos varias veces. Ahora, o que vai alegar Setes, teredes que preguntar a eles porque descoñezo. Aparte de que se formalicen as alegacións nesas reunións terás que pagar. Sí, pero non participo directamente nesas xuntanzas, non te sabría dicir. Alguma cousa máis? Ben, outro tema. Antes houve xuntanza para falar da obra da avenida de Vila García, non sei se participou vostede tamén, pero en concreto quería saber se están xa pechados os temas relativos ao tráfico, se vai haber corte xa dende o inicio. Non, en principio, o inicio da obra, vamos a ver, a obra que, bueno, se vai prolongar no tempo. O principio da obra os cortes máis graves que lle podía preocupar a veciñanza van a ter acceso aos garaxes nese sentido e non debería ter grandes afeccións ao tráfico rodado. A partir de aí, según vai desenvolvéndose a obra, pois é posible que haxa que intervir de xeito máis, pois ao mellor cambiando de sentido algunha parte de Santiago de Chile, pero bueno, eso está por ver en función do desenvolvemento das obras e evidentemente se avisará con tempo suficiente para que a xente poda adaptarse. Pero en principio a obra vai afectar o que é o tránsito directo pola avenida de Vila García, por suposto, pero bueno, hai saída por Rosalía de Castro e saída por Frei Rosendo Salvado nesa dirección e os residentes sí que poderán acceder aos garaxes. E por que, a ver, hai saída por Rosalía de Castro e por Frei Rosendo Salvado? Por que habría que cambiar entón mellor algún? Porque parte da intervención é sobre Beirarrúas do lado dereito da Praza de Vigo e entón aí sí que afecta o tránsito da Praza de Vigo, non directamente a avenida de Vila García, e é onde pode engadir un punto de complexidade, pero iso xa é moito máis avanzada a obra. Exactamente, podería cambiar ao último tramo, o tramo, digamos, que vai do cruce de Frei Rosendo Salvado a Praza de Vigo, pero eso está por definir ainda polos técnicos, é algo que non teñen claro, a ver como evolúe a obra e os ritmos. Compostela Monumentaria, Asociación de Vecinos Compostela Bella, vienen de denunciar que en febrero, con la redacción del plan de gestión, se abandonó la redacción del plan especial y temen un poco que se abandone de forma completa y que se use el plan de gestión de forma excepcional. Sé que non é su competencia, non sei se podría... Pois non teño nada máis que engadir que poderan decir o alcalde ou o concelleiro ao respecto, non é un tema que leve, non sei exactamente en que situación está. Volvendo entón a avenida Vila García, a única afectación que vai haber o tráfico entón vai ser de Santiago de Chile e ao final da obra. No resto o tráfico vai ser... Sí, porque non afecta... A ver, hai o punto crítico que sería a afección á Praza de Vigo, pero esa circulación vai a seguir estando nas fases iniciais da obra, porque só se corta a propia avenida Vila García. Cando se empeza a actuar na Beirarrúa, que afecta en parte a Praza de Vigo, aí sí que vai ter afección, pero vai ser moi avanzada a obra e hai que delimitar exactamente o nivel de afección que vai ter, que aínda non está claro. Vale, pero mentras... Mentras nada. Avenida Vila García. A Avenida Vila García
Exactamente. Tiña que buscar saída para Romero Bonano e unha saída de Castro foi Rosendo Salvado. E fundamentalmente Frei Rosendo Salvado. Vale, e por que fundamentalmente? Porque a saída que dá ou se habilita un semáforo temporal que en principio non se vai facer, ou é ir obligatorio en dirección Plaza de Galicia, saída Rosa de Castro, non te permite incorporarte á esquerda. Entón, xa se pon un sinal avisando que a saída hacia Romero Donallo ten que ser por Frei Rosendo Salvado, e o de arriba será para circular en dirección Plaza de Galicia, en dirección Plaza Rosa, ou facer o xiro na Plaza de Vigo. Ese é o planning inicial. Vale, porque inicialmente non se prevese na semáforo. No, sinalética. É que non fai falta. Sí. Non, realmente o tráfico máis gordo de saída cara de Romero Donallo adoita darse en Frei Rosendo Salvado, non na Avenida de la García. Entón, creemos que se pode, bueno, que se soluciona relativamente ben, así. Algo máis? Pois moitas grazas.